Case mes medio despois das eleccións municipais, hoxe por fin tivo lugar o pleno de organización do Concello de Lugo, no que os socialistas xogaban todo a unha carta cunha proposta que, aínda que recollía algunhas das demandas que xixían os grupos minoritarios do consistorio, non gustou a ningún dos catro. Lugo Novo, BNG e AC votaron en contra e Ciudadanos abstivose. A proposta organizativa saiu finalmente adiante grazas aos votos a favor do Partido Popular, decisión que encendeu os ánimos da oposición de esquerdas que acusaron os socialistas de ter pactado cos populares co propósito de non ceder ante as exixencias de Lugo Novo. A reducción do gasto político no Concello era a principal reclamación das forzas minoritarias e, aínda que os socialistas o rebaixaron, dende Lugo Novo, ACE e BNG reclamaban unha cantidade maior de aforro e unha reducción no persoal de confianza de socialistas e populares. Tanto PP como PSOE apelaron á chamada Lei de Proporcionalidade que lles otorga tres asesores a cada un, pero tanto Lugo Novo como ACE e BNG sinalaron que, aínda que sendo legal e regular, non era un reparto xusto recriminaron a semade ao Grupo Socialista rexeitar a proposta para convocar unha xunta de portavoces coa que se pretendía mosar as súas propostas e acadar os acordos aos que non foi posible chegar durante as xuntanzas que o PSOE mantivo con cada grupo, tres veces con cada un deles, segundo sinalaba hai uns días a alcaldesa Lara Méndez. Logo de dúas horas de exposicións e réplicas, os grupos políticos votaron punto por punto a proposta socialista que saiu adiante gracias ao apoio do Partido Popular, sen sorpresa para ningún grupo xa que que días atrás prevían este desenlace. Por último, e fora dos asuntos tratados neste pleno organizativo, varias persoas amosaron ao inicio do acto unha pancarta de rexeitamento contra a decisión de a banca de pechar a gardería do Sagrado Corazón.